estamos coa nosa estrela convidada, Nuska Chousa. Moitísimas gracias polo de estrella, Dio. Que contenta quedo. Unha maravilla. Mira, meu amor, sabes que temos aquí de fondo? Ti sabes... A ver, a xente que estea na casa, que saiba, antes de que empecemos a falar, sobre todo que nos conte, Nuska, como nos afecta o eclipse na horta, e máis la lúa, o traballo da lúa, como nos afecta, quero presentarvos esta foto que nos la manda Julia e máis Antonio do Pino, Aí queda, e por favor, todas as semanas, mandádenos fotos, porque as queremos sacar aquí en agradecemento porque é verdad que me dixeches que ibades a sacar fotos e eu dixenche, mandochas, e non mandei ninguna. E non mandaste ninguna? Pero, bueno, moi ben, mira, unhas xudías perfectas, os puerros, está todo genial. Porque, claro, ti estás todo o tempo subindo vídeos a YouTube, colgando nas redes sociais, e non che dá tempo a mandarnos as fotos. Sí, bueno, non realmente foi porque non me acordou. Porque estás moi ocupada. Mira, vamos alá. Nusquiña, mira, sempre se soubo que nos afectou moitísimo a lúa a todos, non? Ti tamén és lunática, non? O sea, quero dicir, síntelo, non fai falta que cho diga ningún médico, nin experto. Non, eu tamén sou lunática. Se lle afecta ao mar, non nos vai afectar a nós. Hombre, por favor. Na horta, como afecta? Mira, gustaríame traerche aquí unha cousa espectacular para che explicar, pero resulta que un eclipse realmente a unha planta non lle afecta moito. É verdad que durante un eclipse, según en que zonas, pois vai a durar ao millor uns minutos, non? Pero realmente aí o que pasa a nivel de horta pode baixar un pouquinho a temperatura. A luz do sol é verdad que tamén, non, a claridade, a luminosidade baixa. Pero que en uns minutos a vida volve ao seu. Entón, o que ás plantas non lle afecta nada. Pode ser, mira, sí, non, hai plantas que ao millor que se podan ver afectadas porque hai plantas que serran a oscuridade, non? Chega a oscuridade e pechan as flores cando está oscuro pola noite. E pode ser que algunha flor que empece a pechar. Ou que os insectos, por exemplo, se escondan porque poden confundilo ao mellor con un solpor. Porque o perciben moito antes ao mellor? Non, simplemente porque a oscuridade vamos a ver e a percibir queiras ou non queiras. Totalmente, non. E aparte esa baixada de temperatura que non é tan significativa, pero suficiente. Pero é suficiente para un insecto, é moito máis drástica. Nos ao mellor nin a notamos, pero un insecto ao mellor sí, ou as galiñas ao mellor empezanse a recoller para ir para o galiñeiro ou así, pero en un minuto ou dous ou o que dure o eclipse total, porque a oscuridade total dura moi pouquiño, a vida volve ao seu e a nosa horta non lle vai a afectar en nada. Pero o eclipse vámoslo a ver precisamente porque vai haber unha luna nova. Quero dicir, a luna vais a meter en diante entre a Terra e o Sol e vai a provocar ese eclipse, non? E iso vai a pasar, como todos sabemos, o día 12 sobre as 7:30, que é cando é a luna nova. Eu veño falar deso, o sea, o que é o ciclo da luna nas nosas hortas sí que teño cousas que contar. Porque toda a vida soubemos, desde pequeniños, que a lúa repercutía na nosa vida, en todo en xeral, pero concretamente a xente do campo, toda a vida o tivo en conta. Como repercute? Totalmente. Mira, é unha cousa que non hai, sí que hai estudios, pero non chegaron nin a facer o estudio suficiente como para concluir científicamente que isto afecte ou non afecte. E iso non quita que sí teña influencia. Quero dicir que non haxe estudios que o confirmen, non quere dicir que non sexa verdad. Entón, aquí temos a palabra dos nosos ancestros, dos nosos abuelos, de todo o mundo, en todo o mundo hai xente que, para traballar a súa horta, rígese polas fases lunares. Obviamente. Entón, o que aquí ao mellor non teñen estudios, pero o que sí teñen é observación de anos, de centos de anos sobre a súa terra. E como o ciclo da luna é algo que é moi cíclico, valga a redundancia, e dura eses 29 días e medio con 3 horas, porque dura, non? 29 días e medio, máis un pouquiño máis, non? Porque hai que dividir a outra hora en outros 4 cachos. Entón, como é tan cíclico, sí que nos regimos, pois, para facer un orden nos traballos da horta, non? Sí. Sabemos que afecta, o sea, a luna, isto é un feito, a luna afecta por exemplo, nas mareas, non? Na presión, no vento, sobre todo na costa, non na nosa, en todas as costas,
E, por exemplo, tamén a luna chea ou nova tamén lle afecta moito aos animales do mar. Quero dicir, se hai moita claridade, podense esconder porque poden ser presas ou depredadores e podense regir un pouquiño a súa alimentación según estea a luna tamén. Claro. Mira, por exemplo, se eu agora me dera por plantar algo mañá, vale? Estamos agora mesmo na situación en Debalo. Ese é o punto importante. Sí. Que pasa aí? Bueno, Debalo non é un punto, Debalo é casi medio mes. Porque a luna ten como 4 ciclos, non é que teña 4, ela non ten 4, simplemente nos vamos la vendo de forma diferente día a día, non? Entonces nós, pois eso, estamos, podemos dicir que hai chea, hai menguante, hai nova, hai crescente, non? Aí está. Bueno, pois desde que a lúa vai de chea para nova, a lúa vai en Debalo, o sea, devalúa, vai a menos, a menos, a menos, ese ciclo dura 15 días. Entón, en eses Debalo, que vai a luna a menos, temos que plantar cousas que, por exemplo, bueno, aquí é onde podemos plantar casi máis de todo. Onde hai que ter máis cuidado é no avalo da luna, o sea, cando a luna é de nova, o sea, de nova, eso, a luna chea, non? Sí. Porque empeza a coller luz. Entón, cando a luna se di que está crecendo para ir para a chea, non podemos sementar, por exemplo, pois certas cousas que se veñen moi de contado a cultivo, como son, por exemplo, zanorias, mira, tú sen aquí esta sementiña de lechuga, a do cebolo, por exemplo, tamén hai que ter cuidado, porque se a sementamos, cando a luna está crecendo e vai a coller moita luz, sobre todo no verán, porque no inverno non hai tanta influencia desa luz de luna, porque pode haber moita cobertura de nubes, pero no verán a luz da luna incide moito máis. Entón pode ser que crezca como máis rápido e se vaya a grelo, o sea, que a lechuga nos grele, antes incluso de que faja un olliño de lechuga. Entón, pois, cousas que non queremos que grelen, como son, por exemplo, a lechuga, o cebolo, os puerros, a zanoria, incluso, deberíamos de evitar o avalo da luna, non? O avalo da lúa. E facelo mellor no Debalo. No Debalo. No Debalo da luna. O sea, que tería un efecto negativo, hai que ter moi en conta que no avalo... Sempre fiándonos da soberanía dos nosos ancestros, porque estes teñen moito saber acumulado. Antropoloxía popular. Sí, e depois hai outros moitísimos traballos na horta que se fan tendo en conta a lúa, non? Por exemplo, mira, tú sen aquí unha matasa enorme de erva, mira que bonita está. Hai, por exemplo, se ti tes unha horta ou unha leira con erva, non? Erva alta, e a queres usar para darlle de comer aos animales, ti queres que medes de contado, ti vas a apañar esa erva, pero queres que volva a seguir crecendo para ir a apañar inmediatamente, canto máis antes mellor, non? Sí. Pois esa apáñase cando está a luna crecendo. Vale. Pero, sin embargo, se ti, por exemplo, tes unha esplanada de céspes, aínda que non sea céspes, non? Pero queres que se manteña cortada moito máis tempo, telo que facer cando a luna vai con menos forza, o sea, no Debalo da luna. Eso é a conta que botan as perruqueiras tamén. Tamén, exactamente. Para reforzar o pelo é mellor cando a lúa vai minguando. Sí, para reforzalo porque non medra tan rápido. Entonces, se queres un corte de pelo, sabiduría popular, estou falando. Si queres que o teu corte de pelo dure moito máis tempo, non? Cortes de pelo moi chiquitíns, moi pequenos, non? Sobre todo os homes cando cortan o pelo tal, que queren que se lle manteña así, ten que ser no Debalo da luna, cando vai a luna con menos forza. É o mismo a erva que pa o pelo. Pero, sin embargo, fai nos falta forza de luna pa, por exemplo, mira, truxen un pouco argeiro, esterco. Esterco, pero non a recende, tranquilos. Está aquí. Non, a recende sempre unha cousa ben. Claro. Este pode cheirar ben ou cheirar mal. Non dixen cheirar. Pero xa está fermentado. Estou sendo eufemística. Moi ben, bueno, pero está ben, está ben. Mira, por exemplo, cando tiñase moitísimo en conta e síguese tendo, o que pasa que, bueno, non sempre tes o momento axeitado para facelo, e falo cando che veña ben. Pero, para quitar o argeiro da corte, quitábase mellor ca luna chea. O sea, do cuarto creciente pa chea, cando ten toda a máxima forza. E incluso os da costa miramos ca marea para arriba.
A marea para arriba para que este perfecto. Sí, porque sacábalo da corte, polo en unha meda, o sea, en un monte grande, e fermentaba moito mellor. O sea, todos sabemos que poñendo o arjeiro en meda, en pila, vai a fermentar. Eso vai a haber unha acción. Estás flipando con que... Sí, estou flipando porque mire que ten poder sobre nós a lúa, pero sobre todo o que está vivo. Sí, porque o arjeiro tamén está vivo. Aí hai microorganismos que son os que consiguen facer como comenzar unha fermentación, non? É sabido que a fermentación do arjeiro é imprescindible para botar a horta, porque depois veñen problemas. Sacar o arjeiro da corte e botalo á leira sementas problemas. E non é bo. Entón, hai no que... Ese é outro capítulo que... Sí, outro capítulo. E os nosos ancestros sabían perfectamente que facer unha meda con arjeiro, con arjaso e con batume, cando estaba a luna crecendo indo pa a chea, era o máis mellor, porque lle fermentaba moito antes e podíano como usar máis rápido se lle facía falta, non? Trouxe, por exemplo, unha cousa tamén moi curiosa que... de verdad que isto pasa en todo o mundo, todo o mundo cree que facer un inxerto hai que ter tamén moi en conta a luna, pero non só para a hora de facer o inxerto. A creencia é, bueno, aquí trouxen algo que é inviable, o sea, fixen un inxerto, pero para que virades bastante diferencia. Esta é unha masanceira e esta é unha freixoa. O sea, eu penso que isto é inviable, o sea, que non vai, porque non son compatibles, pero fíxeno para que se vira diferencia... A gran diferencia entre follas, para que vexades que son dúas plantas diferentes. Pero, bueno, o inxerto está aquí, non? Cando se fai un inxerto, pois dice que mellor facelo cando vai a luna crecendo, o sea, cando vai decreciente pa chea, nese último cuarto ciclo da luna, porque supónse que a salvia sube para arriba. Entón, axúdalle a facer máis rápido o peje aquí no corte. Sin embargo, o que quitamos para inxertar, deberíamoslo de quitar cando a luna está menguando. O sea, ti fíjate, cando a luna vai para a nova, quitamos o noso inxerto do árbol que queiramos despois poñer no inxerto. Faiselle unha, atenta a palabra, estratificación. Isto significa... Sabe, María, estratificación. Mira, estratificación é moi fácil. Significa darlle un período de repouso moi frío a unha semente, a unha planta, a un esqueje ou a un brote para insertar, para que el crea que se acabou como o inverno. Isto faixe moitísimo a hora de sementar plantas ou así. Mételas un pouco en frío, sobre todo, mellor, en un papel moi mollado, nunha bolsiña, e no fondo da nevera, por exemplo, ou no congelador, que tamén me vale. Iso chamache como dicirlle á planta, estás no inverno e cando che saque daí, xa vas a estar na primavera, brota ben. Claro, estás enganando. A planta, sí, faslle como un pequeno engaño de que non é que pasara o ciclo do inverno, pero iso é o que se chama estratificar. O sea, facerlle unha creencia de que está tal. Entón, quítalo na nova, faslle a estratificación na nevera, e despois aos 15 días, ou a semana ou 10 días, é cando faz o inserto, cando xa estea a luna indo de forza para arriba. Ti isto explícalo tamén no teu canal? O meu canal, mira, cando estaba preparando para traer para aquí e que llevou a falar e tal, dixo eu, Dios, é que hai chicha aquí. Teño que facer un vídeo explicando ben todo isto no meu canal. Totalmente, porque nos é moi útil, porque nos queremos documentar e porque a xente que ten horta xa sabe moitas destas cousas. Sí, claro. Pero moitísima xente estáse informando agora e se temos ganas de plantar algo, temos que ter en conta todas as fases da lúa e quedounos claro, hoxe, que a eclipse non repercute tanto na horta, non? Non lle dá tempo porque son moi pouquiños minutos. Hai algún animaliño, sí, pero na horta non lle dá moito tempo, non lle dá moito tempo. Pois, querida, é que creo que temos que ir rematando, pero ti sabes que a nós sempre nos queda curto o tempo contigo, amor, porque disfrutamos moitísimo. Eu falo moito e ti falas pouco. Nadeu, aquí como a morta. Perdón, pero emprazamos para a seguinte. Sí, claro. E vemoste sempre no teu canal de YouTube, en redes sociais, que tamén está publicando todo o tempo. Eu estaría todo o día vendo vídeos dela. Son unha pesada de medo, cuidado.